benvidos a Lalín. Chámame Almudena e teño 19 anos. Hola, son José Manuel, ainda que todos me conocen por Xusto. Teño 24 anos e son o home de Almudena. Veña, vimos sempre ao xeito ou que? Ala, xa estamos rosmando. Ele é Gerardo, o Rosmón de meu pai, e ele é Meri, miña nai. Ala, a traballar, a traballar. Tanto chollo e ti aquí xogando. Eu solo veño de visita, ti eres a nena bonita da casa. A nós tamén, Bueno, xa que miña irmá non nos presenta, eu son Auri, ele é Saavedra, Samuel e Pedro. Hola. Está a casa toda chea de fume. Como veña mamá... Non te preocupes, mira o que trouxen. Un ambientador. Esta Auri ten unha cara... Bonita, bonita. E ti non farías trampas, que eres moi listo. Gracias polo piropo, guapa. Con estes tes que estar ao loro, cousa tramposa. De que andas? Veño a cambiar os zapatos, que antes ensuciei estes e xa non sei cales poñer. Non me extraña. Eu non me explico por que non poñerá unhas botas para traballar. Se se deixara de tanto zapatito... A que ten clase, ten clase. O da muller con estes zapatos non ten nome. Merquei un sonte que me teñen tola. Cando se entere... Eu xa lle dixen que hasta que gaste estes zapatos todos non ven outro para a casa, Quieta, Kelly, quieta. Teño que falar contigo porque esta miña nai con tanto Facebook, miña nai é como a quen non a ten. Eu estou de baixa, e por iso ten que muxir a nena as vacas. Certo, e xa ten excusa para botar todo o día mirando Facebook. Que xa serada, tamén só miro un momentiño ao día. Un momentiño, disque. O cómico é que non se dá nin conta. Nunca podes estar tranquilo, non te verma. Veña, vamos, están as Marías na casa esperando. Tanta prisa, onde vai tu nai? Onde vai estar miña nai? Era visto. E o tempo pasa e pasa e pasa e pasa e pasa. O motivo polo que queremos concursar é porque queremos gañar o diñeiro para poñer unha cociña na casa dos meus pais, onde tamén vivimos nós e a nosa nena, xa que economicamente as cousas non están moi ben e non nos podemos permitir comprarlla, nin eles a poden comprar. Entonces vamos a concursar a ver se así a conseguimos. Non imos a mirar se conseguimos. Ímolo conseguir. Claro que o ides conseguir. Vamos, familia! Lamela, lamela, lamela. Dios, por non me vai o sol.